Hoxe estamos aquí con Pablo e Eloi de Alana, cousa que me fai especial ilusión porque, bueno, perdona Eloi, pero Pablo é amigo meu de prácticamente toda a vida. Eloi tamén che teño moito cariño, pero pois eso que me fai moita ilusión. E a primeira pregunta é, aquí estamos facendo a todo mundo, que é a que ou a quen lle prenderíades lume? A dous paisanos que estaban antes aquí que non nos deixaban gravar porque poñían música. Estaban co volumen a tope. Era increíble. E ti, Eloi? Os peregrinos, mismamente. Non vou preguntar porque é mellor. A segunda pregunta é, bueno, non é unha pregunta, é que me chivaron por aí que o concierto do Asalto vai ser moi especial para vos. Bueno, por supuesto, eu aquí levo traballando no Salto xa... Tedesme... Esclavizado. E eu ao final son de Vimianzo e levo vivindo a Salto desde que era así e é moi especial. Sí, además que, bueno, vai ser probablemente o noso primeiro concerto do verán, vai ser un piquín especial. Sí. Polo que sea. E además é Cositas. super especial para min porque quen me conoce de Vimianzo son Pablo do 28 e a edición número 28. Entonces, Ojo, ojo. Pabliño do 28 Pabliño no do 28 28 Asalto. É como Pablo nunca fala de Vimianzo. Por si acaso non se entende. Que ingredientes rescataríades de América para poñer nun pincho irmandiño? Me fai gracia porque a Eloi encanta a chalota. A chalota. Ponlle A chalota. chalota a Sí. todo. Sí, a Chalota. Chegas a súa casa, fai unha ensaladilla, córtame chalota e pequeñín. Pequeni... Buah, pero es que chalota está increíble con todo. É que dalle uns O toques... sea, pan Claro, pan e chalota, tío. e chalota. É Pan un e chorro de chalota. aceite por riba. É un chorro de aceite. o pincho sería ese. E xa Xa está. está. É un codillo ou algo aí. A chalota Non lle sempre fai falta, chalota, pan e todo. chalota. Pero chalota lle ven a todo, decir, pois o que queira. Ponlle o que queiras Chalota e que cosas. vai estar que te cagas. Perfecto. Pincho da plaza. Pan con chalota. Con que grupo dos que veñen ao Asalto vos sentides identificados? Eu che sudaca, porque os vi por primeira vez fai, non sei cantos anos, xa no pouco. Gustaron moito, teño moitas ganas de ver a velos. Se sudaca? Non vale a lana. No, xa. Ostras, a mecánica. Claro que é a primeira vez que vou ver a mecánica sin estar traballando. Entonces, bueno, a ver se o vexo porque vou estar... Se non recordo mal, tedes unha canción que di... No pueblo de Domeanzo hay una perra. Entón, por que Domeanzo? É un pouco a referencia ao término que utilizaba neste caso Dolores Castiñeira de Vamiro ali na copla. Dicía, no pueblo de Domeanzo hai unha pedra furada e eu creo que é eso, en plan, o término que utilizaban antes. Miña abuela sigue dicindo Domeanzo, meu abuelo igual. Claro, supoño que, eu que sei, tamén nos pueblos limítrofes, sabes, ou guerras, ou eu que sei. Pues calquera historia, se cada os de Mamiro tienen un pouco de manía. É a primeira vez que vides a tocar, pero sei que non é a primeira vez que vides o Asalto como tal. Entón, supoño que teredes algunha anécdota por aí, que teredes moitas, pero unha que se vos veña así a cabeza. Pois mira, eu sempre me acordo desto, porque de feito sempre contamos cos compañeros de curro e tal, que eu levo vindo moitos anos a Salto porque vin de técnico, montar e tal. Sempre na obra, que ao lado do escenario principal hai un pequeno escenario que onde se interpreta unha obra e tal, que, bueno, para min é o mellor do Salto, é o que máis me gusta, tedes que vir porque é increíble, increíble. Bueno, que os actores teñen unha diadema inalámbrica. Entón, nosos técnicos, como teñen que ir desde abaixo hasta o castelo, Sí. teñen que vir andando e eles non se cambian ni nada. Eles veñen, collen e veñen pa aquí. Entonces temos que coller un rack dos inalámbricos das emisoras, atalo cunha corda e con unhas rodas e ir arrastrando desde abaixo hasta aquí. Que é todo así. É todo costa arriba. hasta o castelo. Entonces, claro, aí vamos, 3 personas, apartade, apartade! E non sei, nós éramos uns asaltadores máis. Nos asaltábamos microfonía inalámbrica. Queda ben na interpretación, non pasa nada. E ti, Pablo? Eu acórdome fará 4 ou 5 anos, máis ou menos, que nesa obra Xaquín Maseu fixéramos a música
en plan, en directo, e acórdome que, claro, se aquí máis vivimos o salto moito, claro, deixamos os instrumentos ali, unha guitarra, un saxofón, ali guindados no medio do escenario, fomos correndo hasta arriba, mollámonos, collemos fachos, collemos de todo, claro, cando nos demos conta, en plan, hostia, non estamos o saxofón, non está a miña guitarra, e agobiáramos mazo, pero pasáramoslo moi guai. Bueno, chicos, moitas gracias por esta entrevista. Fáltanos a Antía, pero a Lana estará o sábado do asalto. Chicos, ¡Vida Salto!